convertir os soños dun pobo en realidades, que fan que o Grove se este convertindo nunha referencia a moitos niveis, a nivel cultural, a nivel de promoción da súa historia, das súas figuras senlleiras, da súa economía, e de promover un turismo de calidade que ademais aposta moi seriamente pola desestacionalización. Agradecer a Héctor Santos, delegado de Turismo, pois todas as facilidades e toda a disponibilidade que nos está ofrecendo pois para traballar no fomento e promoción do turismo e moi concretamente na Festa do Marisco nesta 54 edición que, como digo, iniciamos xa o día 5 e na que xa estamos coa previa. Todas as festas recoñecidas de interese nacional e internacional teñan apoio por parte da Deputación de Pontevedra. Porque cando iso acontece, os visitantes veñen, se quedan no Grove, pero visitan todo o Salnés, se moven por toda a provincia, por tanto, o Grove permite que todas as Rías Baixas, no mes de outubro, que xa non é un mes dos de moita afluencia, pois haxa unha afluencia extraordinaria de visitantes a Rías Baixas.